Que tal, señoras e señores? Son as 6:28 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sempre vos pido que nos sigades nas redes sociais, pero é un home agradecido. Son un home que lle gusta dar as grazas. Así que, grazas por seguirnos nas redes sociais en @Voltas co Prato, porque xa somos 9.000 e pico. Se queremos chegar aos 10.000, se queremos ter máis que o Land Rover, se queremos ter máis que o Luar, ímolo conseguir porque somos a cociña en directo da Televisión de Galicia. Así que, por favor, seguídenos porque pouco a pouco aí estarán as receitas que cociñan dúas persoas que son espectaculares, que ás veces rompen má cabeza, pero que, polo xeral, son vos de levar. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Polo xeral, Comemos che cabeza. Sí, rompedes. Rompedes má cabeza, polo xeral, pero bueno, sodes boa xente, ó. Home, Sí. Que tal, Xulio? moi ben. Como estás? Ben a ti? Ben? Sí, a vida ben? A vida ben. Ah. Por certo, a vida ben, vou mandar un saludo ao meu pai, Ajá. porque levan uns días ingresados, e hoxe puxeronlle tele. Puxeron de televisión. Bueno, mandámoslle un bico ao teu pai, que además venos, síguenos, sabemos que nos adora, así que un bico enorme para él. Begoña, ti queres mandar algún bico? No, eu mando tamén ao pai de Gracias. Julio. Facemos extensivo ese bico para o papá de Xulio Mato, que se vai recuperar, pero seguro que está vendo aí na habitación do hospital o programa de hoxe dicindo que vai cociñar esta xente. Pois, a ver que nos trae Matilde de Negreira. Eu son Matilde, veño de Negreira, teño moitas cousas no congelador. Teño pimientos, teño tomates, teño a zanahoria, teño guisantes, bueno, teño polo. A ver, co produto que teño congelados, quería que me deras unha opción como poder facer o polo, o pescado, ou a carne, que me deran unha opinión para poder eu facer as cousas que teño eu no congelador. Me encanta, tanto Begoña como a Xuli. Un besito. Ay, baby. Fixadevos o baile, mira. Eso es. Estou entrando en outro modo. Estás entrando en trance, xa. Vamos ben, Bueno, porque hoxe, señoras e señores, é o Día Mundial da Cociña Conxelada. Da comida conxelada, dentro do ano 1984. Creo que foi Ronald Reagan, presidente dos Estados Unidos, que dixo, vamos lle dar un día a Teñen un día para todo. Hai que ter un día para todo, e hai cousas que teñen varios días. E normas, teñen moitas Normas normas. tamén teñen moitos días. San José ten varios días. San Xosé tamén. Pois, señoras e señores, no día de hoxe, no Día Mundial da Comida Conxelada, abrimos o conxelador do A Voltas co Prato. Oh, Que vos pare? que ordenadito. Pues sí, no, seguro que non colocaste ti, verdad? No, ti tampouco, No, fijo. eu tampouco. Bueno, como nos pedía a convidada algo do conxelador, que todos temos cobre sempre no conxelador, imos ver que temos hoxe no conxelador do Voltas co Prato. Vamos a ver, por aquí, primeiramente, Aí vai. que tiene todo. Unha pescada. Eu quero a pescada, pero dama xa un pouco millor, non así vamos. Espera, ten a súa etiqueta, Home, porque ten que ter Como debe ser, etiqueta, con cada data. pescada a Voltas co Prato é o día que se conxelou. Moi Moi ben. ben. Eso que ten que ser. Pero farías Eso é moi algo, importante. como vou cociñar agora así? Que queres que che desconxele? Home, claro. Con este programa, como sabedes, temos maxia televisiva e a pescada sae desconxelada, desespiñada e troceada. Moi ben. Somos No, increíbles, espiña verdad? ten, Bueno, pensei que estaba despiñada, non pasa nada. Vale, Hai que descongelar sempre na nevera. eso, Sí. eso ia dicir eu, sempre desconxelamos na neveira, non? Na Que é algo que neveira. a xente ten que sabelo, polo Desde menos o día sea... anterior, Está para dentro. Queres que mete outra Non se vez? pode romper a cadena de frío. Xa, pero teño que sacar máis cousas. A ver, Pois que máis veña. temos? Perixil. eu, Sí. todo para min. Vale. O lévedo? Ese para ti, mete para dentro. No. O lévedo fai falta. pode conxelar. Podes Sí. congelar, claro que sí. Ah, vale. Oh, xeado, se pode comer un. Sí, ese pones para aquí. Que eso é un caldo que conxei eu. É un caldito. Ah, son caldos minis para Claro. fazer cousas. Claro. Eso Son caldo. colles 1, 2, 3, 4. Pero entonces aquí conxelas, o sea, o caldo podes conxelar. Sí, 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 Sin sí, problema sí. ningún. Ah, vale. Sí. Que máis? Chourizos! Ese para min tamén. Chourizos. Chourizos tamén se conxela. Sí, pero non terás algún xa descongelado. Abaixo, mira a ver. A ver, máis en televisión. Sí! Aí está, descongelado. Chourizos Que descongelados. están descongelados, Vale. Como se desconxelan os chourizos? Na Na nevera. neveira. Todo na Mira, neveira. toda na neveira, se é máis grande un par de días antes. Son cosas pequenas, de víspera, Vale, para a nevera sí. xa está. Chícharos! Para min. Chícharos. Para Begoña Vázquez. Chícharos conxelados xa os coñecedes, non? Vamos a Na usar casa. xa directamente no congelador. Espera, repolo! Ese para min. Repolo Que tamén vai ir... conxelado. Vou facer un Mira, repolo que repolado, frozen. eh? Que vas facer un qué? Repolo frozen. Pero está Vamos a frozen. facer repolo frozen. No, e vámoslo utilizar Moi tamén. ben. Queixo todo cebreiro. congelado. Queixo cebreiro. Para mí tamén. Por que hai queixo cebreiro conxelado? Porque así non se estropea. Tamén se pode conxelar. ¿Eh? Sí. O ideal, aquí fixémoslo un pouco mal,
Conxelado xa, cachiños. por trociños, Ah, e vas tacos. quitando só o que precisas. E despois, que máis? Queredes algo máis? Eu Sí. quería unha peituga de polo, se Ah, tes. peituga de polo, aquí, peituga de polo. Pero Mira, a ver se mira. tes algunha desconxelada, ó. Algo Porque senón... Está un escándalo, Non lle dou metido. Mira, Ah, aí sí, está. mira, peituga Pero esta descongelada. ves. Vale, Eso, e algo máis para ti, Begoña? Eu quero o caldiño este, Ah, o caldiño en Mira, ves. cubitera. en cubitera, e quero máis cousas. Vámonos a esperar, mira. Aí o tedes, Na cubiteira. E con film. Moi ben. Monodosis, non? Mira, Bueno, doce. unhas Ah, ameixas, tes ameixas tamén, vale. e a ver, cae aquí, por aí que trae. Espinacas. Unhas poucas espinacas. O sea, que queres todo, ti? Venga, algo máis. No, non creo que non hai nada máis. Estamos Pues listos. todo tamén. todo. Estamos. Vamos alá. Pois, señores, creo que imos ter un repolo frozen tamén pescada en salsa verde, non? Salsa verde, exacto. Todo con produto congelado no Día Mundial da Comida Congelada. Marchamos con... Xulio Mato. Veña, imos palo. Está todo friñismo, Está todo frío, está. Mira, Mira, hai que ir sacando sempre cousas do congelador sempre porque o congelador ten que rotar. Vale. Ah, ten que É moi importante que o que temos no congelador non é eterno. Claro. Vale, ten que... E moitas veces pensamos, sí, Juan, te No, chego, eso está congelado, está congelado, pero bueno. Claro. Un E terras tempiño. poucas cousas Un hai. tempiño, A miña fidelidade por ti, Eso, o amor que ten a xente polo noso programa e que temos nós por eles. Eso sí que é eterno, Eso é ves? eterno, eso é eterno. A fidelidade túa conmigo non me fío un pelo. Bueno, en calquera caso, a min houve un día que me dixo unha persoa que as cousas a comida que cociñes e que conxeles entre 1 e 3 meses, que máis Sí, sí. 3 meses, Mira, a partir de aí- todo depende do que conxeles, de onde o conxeles sí. e de como o conxeles, porque se tes un conxelador regulero non che vai aguantar ni siquiera un mes. En serio? Claro, porque O sea, dentro dos congeladores tamén hai... Claro, hai calidades como en todo. Vale, Mira, vale. o que vou facer primeiro é un salteadiño de ese allo, xa está o lume, Que vale? non estaba congelado o allo. No, o allo e a cebola tamén o poderíamos ter, por exemplo, picadiño e congelado. En serio? Esto igual, sacaríamoslo directo, pum, E tiralo así. Eso é. Sabes que conxela a miña avoa? Moitísimo. Sí. Os pementos. Os pementos Os tamén, pementos mismo. limpa, os corta, os limpa, Eso e é, despois xa xusto. só los saca. E utilízalos. Se- Eso sí que é importante do congelador a tixola. Exactamente, ela porque fai así. senón quedan todos reblandecidos. Ela fai así, en plan, sacos todas as tiras xa, pumba, pa tixola. Eso é. Entón, mira, Bueno, vamos a ir, bueno. como che dixen, isto vai, é o repolo frozen, que vai do congelador, vai. Repolo frozen. Mira, aceite, allo, a ceboliña e botámoslle Un poquinho de sal, pa que E aquí, sube. E o que repolo, sube. como ves, está conxelado sin o corazón, porque o corazón é o que pode facer un poquinho máis duro, vale? E agora vamos Vale. ir facendo así unhas virutiñas. Está congelado, hai que dar caña, Sí. Mira Pero como ves? corta para estar congelado. Que animal. No, pero Que mestre corta. picador. No, pero vai cortando, vamos facendo unhas virutas, porque vamos a facer finiño porque queremos que se nos cociñe, non vai haber trampa hoxe, vai? O sea, trampa, maxia. Non vai haber máis. Que trampa non cae, Pero maxia. non vai haber máis televisiva desto de que paso o tempo, non? No, vai ir todo no tempo do programa vamos a facer este salteadillo, xa verás. Ben, está super guai porque cociña con el collo congelado, xa está, xa o mete, e arreglache, seguro que che arranxa algunha que outra comida. Claro. Cando moitas veces ti, por exemplo, a min pásame ca cabaza. Cando fago crema de cabaza, conxelo moitísimo en taquiños, sabes? Claro. A cabaza para facer outra crema outro día. Pero sabes o bo, que de que aí- para adiantar ainda máis, podelo congelar xa pochadiña. Ah, Entón simplemente xa vai do congelador, botaría un poquinho de agua, que Esa ferva, non un sabía. poquinho caldo, xa Eso está. non sabía. Bueno, Claro, a xente pero da casa por que eso nos estou chame, aquí. a xente da casa que nos chame 664-483-49, teléfono da Volta Esco Prato. Queremos saber se tedes arcós. Cantos arcós hai en Galicia? Cal é a casa que máis arcós ten de Galicia? Pois un por casa, polo menos. Sí, un por casa. Nós temos un na casa. Sí. Na casa de miña Meu abuela pai hai ten un no piso. no piso. Un pequeno, pero ten un arconciño no piso. Un arcón. Na casa de miña tía hai arcón. Na casa de miña avó hai arcón. Hai arcóns por todas as partes. Begoña ten 700 arcós. Chaman ya congeladores, de feito, en Berín, así que moi atentos, chamademos a Madre recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez E 50 doutra. No Voltas co prato da televisión máis congelada. Veña, imos con Begoña. A ver. Mira. Como te gusta, Bien. Como te gusta o baile de Begoña, A Galicia gustalle moito, o baile de Begoña, sí, así. Begoña vai facer unha pescada en salsa verde, pero con todo congelado. Con todo congelado, Con sí. todo congelado, as semeixes, o As pinxel, sementes, sí, exactamente. o aceite non porque non lle dá por aí. Eu teño aquí un pouquiño de puxen aceite, un pouquiño de allo, un pouquiño de cebola, picadiña, e un pouquiño de verde, de puerro, vale? Vale, que isto non Aí estaba está. congelado. No, isto non Isto estaba non congelado. estaba congelado. Con un pouquiño de manteiga e listo. Un pouquiño de Entonces, manteiga, sí. sí. Ahora o que facemos aquí, vamos facer unha salsa así rapidiña, vale? Vale. Entonces deixamos que se nos cociñe un pouquiño e agora engadimos Oa, ule super ben pola manteiga. por a manteiga. Vamos a sabes? engadir un cachiño máis de manteiga, Ai, que nos falta aí un pouquiño. Aí.
Así, un Pois poquinho le máis. así a manteiga. Mira, o que máis me chamou a atención de todo o que coñeces ti foi o Sí. caldo en cubitos. O caldo en Por cubitos, qué? sí. En cubos, por qué? É moi práctico isto, porque sobrache un día, conxélalo en cubitos e darlle así uns golpiños, xa te sale, ves? Eso para a copa non vale, non? Home, se queres que che sepa a caldo, sí. Vale, vale. Vale, vale. Este caldo de que é? Este caldo é de pescado. Bueno, tiña Vale. sentido, non? Para facer Ten pescada. sentido, claro, para facer que sexa de pescada. pescado. Sí, sí, Isto, tiña por sentido. exemplo, ahora que a cabeza de pescada aí que nos queda, podémoslo ferver, vale? Deixámoslo así 15 minutiños, facemos un caldo, e se nos sobra, se queremos facer unha sopa, e se nos sobra, metemos aí un pouquiño, e xa Vale, está. vale, vale. Digo eu que os cubitos, por exemplo, cantos che fan falta para unha receita como a que vas facer hoxe? Mais ou menos. Pois, a ver, por exemplo, vou usar eses 4 ou 5 Na que máis? me chegan, sí. Xa non fan falta Vou moito, facer non un fai falta o pouquiño. caldo inteiro, moitas No, veces. no. Vale, vale. Vale, vale, Para entón, espesar ahora, como tú 2 culleradas de fariña. De fariña. Para espesar un pouquiño maicena. esa salsa rápida express que vai facer. Exactamente. E aquí o que teño, en vez de usar caldo, pois teño auga. Como tiña conxelado Claro. o caldo, Pa pois aquí aumentar, teño ¿no? un pouquiño de auga para que se me vayan desconxelando despois. Entón o que fago aquí é engadirlle un pouquiño de agua, Vale, vale, vale. xa empeza a coller así un pouquiño de corpo, vamos a dar a tope. Pero escoita unha cousa, botaches aí fariña para pesar, pero se lle botas auga, non desespesa. Claro, pero teño que ferver a merluza, ou como queres que a faga. Vale, vale, vale. Eu pregunto desde a miña ignorancia porque son un tío moi Sí, curioso. a verdad que flipei ahora que dixeches que tiñas así cabaza e tal. É verdad, é verdad, é verdad. Ei, por que te espinacas? Ves, as espinacas As espinacas Sempre fago así. directamente do conxelador. Yo chícharo tamén. Tamén. O mesmo. A ver, Vale? espinaca e chícharo seguramente en Galicia Aí. xa estamos moito máis acostumados a velo no conxelador Sí. e directamente pa tixola ou pa pota. Aí, ves? Non. Ora o que deixamos, xa empezou a espesar, ves? Vamos a engadir o caldiño xa directamente así Aí van, aí van. e vai nos cumprir, baixarlle o lume. Espera, teño que chamar a Dime. Matilde, teño que ver. Moi bien. A ver, porque hai cubitos de caldo agora mesmo na tixola. Que o veña a ver, por favor. A ver se lle sorprende ou non. A Matilde de Negreiro, un aplauso para ela. Hola, Matilde. Hola. Vente por aquí, arrímate aquí a min, arrímate a Begoña. Ah, sí, acá. Porque, mira, temos cubitos de caldo aí. Sí, sí, de sí. Begoña. Ti Negreiro tamén usas cubitos Hola. de caldo? Sí, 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 Ah, sí. usadelos tamén? Eu tamén, Sí, elo. pero, quer dicir, conxelas Bueno, todo o caldo ou en cubitos, ti? Jardamos en todo, non. Todo nun. Non, que tamén facemos pouquinha cantidad, porque Vale, vale, vale. somos 2 solos. Bueno, E pero pola sempre hai semana- que ter. Sempre hai que ter. Sempre hai que ter. Eso é así. Sí, sí. Eu A tamén a man, veces no meto en congelador. Aí botelliñas, está. botelliñas pequeniñas que me quedan da auga, meto así xa. Sí, Así sí. xa nos dá, nas botelliñas pequeninas danos para dous xa Está moi perfectamente. ben, está moi ben. Vamos a Entón, engadir un pouquiño de sal. Vamoslle explicar a Matilde porque Begoña vai facer unha pescada, todo con elementos conxelados, a maioría. É o que temos que ter. Exactamente, en salsa aldea. verde. Vale, e ata agora botou, que botaches? Cebola, Botei un a pouco de cebola, allo. allo, un pouquiño de puerro, o chícharo, a espinaca e o caldiño. E un Pus pouco de pouquiño fariña auga. para espesar. E fariña de millo, neste De caso, millo, porque sí, así sí. poden tamén comelo a xente que ten alerxias. Exacto. Claro. Pero fíxate o que aguanta, que a xente está vendo na casa, fíxate o que aguanta, tanto a espinaca como o caldo tarda en Sí, derreterse, pero vai ser... Porque Sí, está sí. congelado. Claro, Isto está... vai nada, mira, xa empeza. Xa se Sí. desfai. Xa se empeza a desfacer, tarda pouquiño e arreglanos rápido unha cena, unha comida, arreglanos Sí, rápido. sí, sí. Ah, vale, vale. Se temos todo no congelador, Bueno, este é o plan de Begoña, a ver que tal lle sai, Matilde. Imos ver o plan de Xulio, a ver como lle funciona a este Hola, home. Matilde. A ver. A ver. Pues mira, pues Está estou facendo- chouriz! Eso é chourizo, home, claro, ese É que va a facer. ese é o as Caldo. na manga. Mira, vou facer un salteadiño Vamos a de ver. repolo que tiña conxelado tamén. Espera, Repolo, Xulio, chourizo e esta peituguiña de polo que está ainda a medio conxelar, a medio Espera, desconxelar. Xulio ten aquí polos xeados Xeados de caldo. de caldo na tixola, Caldo que de podedes caldo, ver. para Aí, que se mirad, pai. Para que vayan pouco a pouco soltando, ves, xa vai Mirad, soltando o pai. caldo. Ves, este é o meu caldo, que está aí conxelado. entón, Conxela pouco a como se pouco, foran xeados. Axúdame, axúdame a Parecen cocer. helados. Parecen, verdad? Axúdame a... Ves, Ah. así aproveitamos os moldes durante o inverno que están aí parados. Pois é verdad, porque despois, eu sabes con que facía moito? Con iogures de fresa. Tamén. Con iogures de fresa facía moito, corre. Gusta de moitas pequenas, cos Sí, sí, sí. Cos petisuíes no inverno. Moi rico, moi rico. Mira, entón, isto xa está salteadiño, ves que non soltou toda a grasiña, vámoslo a aproveitar para cociñar esta peitúa que tamén está aínda, podedela tocar que está aínda conxelada, Bueno, Xulio vai facer un repolo frozen, un repolo conxelado,
repolo congelado, e chourizo frozen e peituga frozen tamén. Todo é frozen. É un ovo poché que non é frozen. Vale. Entón, por unha banda, contalle, nunha tisola tes aquí o teño repolo, a cebola. allo, ceboliña Sí, sí. e o repolo. E aquí teño a peituga e o chourizo. Que mira como está quedando xa crocantiño o chourizo. Entón, isto vámoslo mesturar todo e despois vai todo acompañado dun... No, vai todo acompañado aquí dun ovo poché. Ai, É Matilde, para aproveitar o que temos na casa. Había 4 cousas, pois facemos un prato Sí. con elas. Matilde Pois, puxo está así, ben. Matilde puxo así un pouco cara de a ver que estás facendo este home. Non se fía, non se fía. Pois eu teño que preguntar a Matilde cal das dúas receitas, Matilda, achega tamén. Parecen as dúas bonitas, cada un é diferente, é de Xa. peixe e carne. Claro, entonces non te queres mollar. No, de momento, non vexo. As A vi- dúas me parecen A vida é boas. así, a vida é así. Exacto. Pois vamos a pedir a Matilde que vaya á zona de sufridores. Matilde Negreira, gracias por estar connosco. Arranca para ali a sentarte, veña. Vale, Un aplauso gracias. para ela. Ai, señoras e señores, hoxe cociñamos con comida conxelada, pero como eran as nosas vidas antes das neveiras? Pois xa vos adianto que pintaban bastos, Hai uns 10.000 anos estábamos saindo da última idade de xeo, pero aínda así pescamos, cazamos e, por suposto, conxelamos comida, claro, aproveitando que o chan estaba a temperaturas baixo cero. Co tempo, non tardamos en inventar neveiros, unhas estruturas que se mantiñan frías coa neve do inverno. E así, pois fomos tirando durante centos de anos ata que chegaron os trebellos modernos que tanto nos facilitaron a vida. Agora temos comida conxelada no súper, de todas as partes do mundo e de todo tipo, pero sempre deixamos soco para guardar carnes, verduras ou restos de comida que, de outro xeito, pois que se perderían. O importante, empaquetadlos ben, se pode ser ao baleiro, e poñerlle a data, porque, aínda que estean conxelados, non son eternos, non como a min, que sí que son eternos. Como norma xeral, podedes darlle pois, de 1 a 3 meses aos produtos xa cociñados, e o resto, pois, depende. Consultade e sede serios, porque cas cousas de comer non se xogan. Seguro que vos lo dixeron xa algunha vez, verdad? Lembrade que podemos falar, como sempre, en Tururén, @voltas co prato. Aí están as receitas pouquiño a pouco, que dan traballo as receitas, Dan moito traballo. A ver, vai. Aquí estou. Mira, isto foi feito aquí no programa. Aquí non houve nin trampa nin cartón que non se cambiou nada. Bueno, deixáchelo ben claro, Deixeino claro, sí. Deixáchelo claro. Mira, está... Pescada, ameixas. Canto tarda unha pescada? Salsa verde. Uns 8 minutos. Vale. Vale. Nós temos 30 de programa. 8 minutiños, por eso, que moitas veces damoslle ao peixe, damoslle demasiada cocción e non ten por qué. Ajá. Sabes? Con 8 minutiños temos a lista, vale? Moi ben, E os moi ben. chícharos tamén, que queden así verdiños, que non nos queden moi apagados. Cuanto máis se cociña a verdura, Sí, sí. máis vitamina perde, vale? Entonces, Vamos a o recordar mellor a xente, xa que falamos de produtos conxelados, que o único que desconxelamos de onte para hoxe foi a pescada. Sí, o Nada resto, máis. É o listo. meu chourizo. Bueno, pero estamos ca receita de Begoña. É a miña peituga. Pesado, Que pesado, madre mía. Verdad. Atendo ao teu. Xa estou, xa estou. Mira, O único que ahora vamos desconxelou Begoña foi vamos facer unha cousa Sí, que vai ser un aceite verde, vale? un aceite verde. Unha salsa verde. Unha salsa verde. Unha salsa verde, sí. Que vamos a incorporar este perixel conxelado. Co perixel podese conxelar perfectamente, podémoslo conxelar en cachiños e así duranos moito, porque moitas veces as plantas sálense. Entonces, antes de que se salgan, córtalo en cachiños e mételo pa conxelador. Pois teño unha idea para a pregunta de concurso. Contame. Para os 50 euros. Veña, que ingredientes leva a salsa verde de Begoña Vaz? Perixel e aceite. Na máis, Nada máis. Perixel e aceite. Perixel conxelado, Sí. Perixel e aceite. Porque se de Begoña, como sabedes, Non é coña. 664483419 chamado a voltas co prato, 50 euros en xogo. Que ingredientes leva a salsa verde de Begoña? Mira, vouche poñer un escudo, como tes a piel moi finiña. Ah, porque salta. Aí vai. Listo. Está conxelado, por eso salta. Está conxelado, Mira, por eso salta, sí. Podemos como os indios cando facían sinais de fume. Exacto. Isto para pronto, Cando se termina de fritir, para. Agora, tiña o 7, vou baixar un chisquiño para que me quede ben verdiño e depois vou triturar para incorporar na miña salsiña. O teu vai moi ben. O de Xulio A que ver. teño aquí ao lado, non sei eu como Vai irá. moi ben tamén. Don Xulio Mato. Mira, eu hasta ahora vou baixar aquí un poquinho o lume. Mira, o salteado xa o teño todo xunto, vale? Mira que esto, pintaza. mira, Galicia, por favor. Mira, aquí estaba o repolo que estaba conxelado e Por xa favor. está prácticamente cociñado así un poquinho crocante. O chorizo desconxelado, o polo ainda cru, o sea, ainda conxelado, perdón. E a medio desconxelar e xa Ui. temos canto pasaron, 10 minutos. Nada. Xa está. Estamos todo cociñando en directo,
E agora Verdade. que? Oxe. Que lle pode faltar a eso? Pois unhos huevos. No, Tomamos botar un par de ovos. oviños. Moi ben. Quitamos un poquinho a auga que máis sobra, sabes? Esa agüiña. Hola. Se che gusta fritidos, pois fritidos. Se che gusta cocidos, se che gusta escalfados, pois como a min. Mira, Aí, mira, mira, ves? mira. Entón Aí agora está. xa vai ir cerrando, ves como vai encapsulando a xema? E queda perfecto. Pero claro, isto canto tempo ten que estar cocendo? Porque sempre temos a pregunta de Isto, o poche... 4 ou 5 minutos, porque ti pensa que aquí dentro faise 9-10 minutos. Quitámoslle todo o protector de fora, Claro. entón vai chegar moito antes o calor dentro. Entón que 8. No, 4 ou 5 minutos como moito están listos. Tampouco queremos que este moi callada a xema. Para que... Vale, queremos que nos pa que molle. faga, como digo... Claro. É a salsa da natureza, sabías, a xema? Ah, pois sí, é certo, é certo, é certo. Pois Oi, isto vou a pagar, que non isto quero que se faga máis. recende, de verdade. Xente da casa. Isto é, Hoxe temos dous pratadas, porque ule moi ben no plato. se o queremos máis saludable, retiramos o chourizo. Sí, vale? verdad. Pero Sí, tamén sí. lle quitamos moito sabor. Quitamos ya a Aquí, gracia. claro, aquí No, claro. viñemos a xogar. Claro, claro. Mirade que bonito, que bonito como se ve. Bueno, a xente na casa ten que estar salivando. Home. Eu tamén. E ti tamén. Xa empezo a ter demasiada saliva, non dou falao. É así. Pois é mellor, así. así trabucaste menos tamén. Ou máis. No, Depende. canto menos fales, máis trabucas. Recordade sobre todo aproveitar o que tedes no congelador, que moitas veces, Con cabeza, eh? claro, moitas veces a min pásame, de repente dime, é que temos moitas cosas no congelador, eu. Pois hai E ante que a ir. dúbida, que non nos acorda, non nos lembra cando metemos a congelar, Sí. tirámolo. Bueno, queres repartir cartiños? Sí. Sí. Sí, claro. Veña, imos a Vigo. Conchi, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Hola, Conchi. Como estás? Moi ben, pois mirando aquí, mirando a vos que os miro todas as tardes. Moitas gracias. Temos a Begoña, creo que pasando aí o batedor, entón igual escoitas aí... No, pero espero. Escoitas aí un pouquiño o batedor de Begoña. Que che Non pasa parecen... nada, non pasa nada. Que che parecen eses dous pratazos que estás vendo agora mesmo, Conchi? Pois moi ben os dous. Son diferentes, claro, un o peixe e outro é carne, pero os dous me teñen moi boa pinta. Se ti tiveras que quedar cun deles, con cal quedarías? Bueno, eu quedaría como de Xulio. Pois, Eu tampouco esperaba, eh? pois mira, que mira, non, vouche que dicir non unha son cosa. fan de Begoña, pero que son fan de Xulio. Eu son fan de Xulio. Gracias. É que sabes que pasa? O de Xulio ten un aspecto moi bonito, é Sí. moi chulo, a verdade é que sí. Pero os 50 euros, curiosamente, podeches dar Begoña. Ah, Bueno, Así bueno, que- pues mira que ben. Así que, Begoña, quero facer a pregunta a ti. Home, claro, Aí, fago aí, ya. aí. Con que fago a salsa verde? Donde é? Ahora aquí. Ahora aquí. Como? Queredeme marear. Con que fago a salsa verde? Con chícharos e... Esta que teño aquí. Ai, Ah. Bueno, Solo ten dúas cousas. espinacas. No, non pode ser, Conchi. Jolín. Era perixel e aceite. Ai, me cago. Vaya. Conchi, non pasa nada. Tes que chamar outro día a ver se levas os 50 euros, así non vir un día aquí ao programa. Vale, moi ben. Moitas Veña, gracias. un bico grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Chao. Vale. Que pena, que claro. Pues sí. Begoña, son demasiadas cousas verdes. sí. Demasiadas. Sí. É unha Nunca salsa hai verde. demasiado verde na cociña. Vale, Nunca. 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 E se fixera chourizos diría, nunca hai demasiado vermello. Que se lle ocurrirán esas cousas que... Mira, azul non hai nada casi. Moi pouca cousa. No, Sí. Non? No, é verdade. Pero verde hai moito. os arandos. Os arandos, sí. E a mellor pouco máis. non? A flor de allo, a flor de violeta, que tamén é azul, pero xa pouca cousa máis. Pouca cousa. É violeta. E violeta o qué? A flor de violeta. Sí, pero se a frites é verde. Ponse É morada. azul. Fixadevos na salsiña porque eu creo que lle vai dando pouquiño a pouco. Xa Non está. sei por qué, Xa está, Begoña. está lista. Pero ten moito Pa talo aí, Para que non? non salpique moito. Pero... Teño moito talo e teño aí que un colador. Ah, vale. Que yo vou incorporar agora un poquinho Vale, dese aceite. Entón vaslle botar un pouco máis de aceite e despois que vai facer vai ser colalo. Claro. Sí, Veña, voulle pois botar un bótao xa así mesmo, poquinho. va. Mira que aceitiño máis verde aí, que lle queda, mira. Hola. Ves? Que guai. Espectacular, Ves que E bonito queda moi bonito, a verdade. Moi verde. É todo con peixe congelado. Eu creo que chegou un É momento- rápido. É rápido. Chegou un momento de ir falar co público. Imos falar con Matilde de Negreira. Un aplauso, veña, vamos palo. Era Matilde, espera que vou eu. Matilde xa se quería levantar. Matilde xa chamaba, Matilde estaba desexando ir papar. É o que Ai, ai, quería. ai. Verdad? Ou non, di é verdad, Sí, Matilde. sí, sí. Sí, Hombre, habrá que probar, ¿no? Eso é certo, eso é certo. É para iso... Pois viñetes? Vais vir? Viñetes, mira, Concha de Vigo dixo que lle gustaba un pouco máis o de Xulia. Aí estás vendo xusto na tele as dúas receitas. Non sei se a ti hai algunha que outra preferencia ou prefires de momento ser como un xuiz imparcial. Eu, de momento, Sí. está por bar. Valías para jugar, a ti, Sí, sí. A ti non hai quen te compra,
Non hai, é imposible, Bueno, hai que probar. Ponte seria aí mirando para a cámara. Ponte Sí, seria. digo... Aí, aí. Bueno. Bueno, en 2 minutos vas probar, vale? Sí, sí, sí. Veña, un aplauso que está con nós, con Matilde de Negreira no día de hoxe. Imos con Xulio Mato, veña. A ver, eu vin que Begoña estaba por aí empratando e vou mirar a ver como lle quedou. Begoña. Mira. Bueno. É que che quedou... Que ata Mira. non te movas aí, mira, non te movas aí. Que non se preocupa a directora que teño outro plato. Mira. Bueno, está precioso. Ahí está. Vou pedir un fortísimo aplauso para a gran Begoña Vázquez, porque o merece. Un aplauso para ela. Veña, imos con Xulio Mato. Pois vamos, alá. A ver que quer... Bueno. Mira, este é o salteadiño. Isto, sabes a que me recorda? O Pad Thai, cando estive en Tailandia. Pois sí, pode É ser. moi Sí, parecido ao ten así. Pad Thai, O que pasa é que o sabor non vai ser o mesmo. No, o Mira, sabor non vai ser o mismo, porque isto leva mira, chourizo do país. Un ovo poché sin flecos, ves? Hola. Que non te quedanos aí todo espallado. Sí, Super, sí. super, O polo Pois isto era moi salteadiño, o repolo, conxelado directamente. E agora temos este queixo do cebreiro, que quero que vexas como fai. Que estaba conxelado tamén, No, ainda está. E mira, estaba conxelado. cos cuitelo, rascámoslo así, sacamos unhas virutiñas Que boa que nos idea. vai quedar super rico. Bueno, Que ten un toque diferente e dalle unha alegría ao prato que... bueno. Nevarada de queixo conxelado e ademais é unha pregunta de concurso maravillosa porque que queixo conxelado empregou Xulio Mato na súa receita? O queixo do cebreiro, Conxelado. conxelado. Queixo do cebreiro é a resposta que buscamos 664-48349 chamado a voltas co prato. Temos 50 euros desta vez, queremos dalo e tamén queremos dar un fortísimo aplauso para Xulio Mato, que é maravilloso. Bueno, chegou o momento da verdade, vamos pedir a Matilde de Negreira que se levante e que veña a probar. Veña, un aplauso para ela, ahora sí, Matilde. Vente con nós, porque chegou o momento de Matilde de Negreira, que veu pola Nacional, chegou aquí, ponte aí, Matilde. Sí. Quería ideas do conxelador. E nós temos de todo no conxelador, porque o conxelador do Voltas co Prato é como o peto máxico de Doraemon. Hai de todo aí dentro. Sí? E sacámoslo cando nos dá a gana. Así que, Matilde, cando queiras, podes probar as dúas receitas, porque están maravillosas, a verdade. No, as dúas ten moi bo aspecto, moi boa pinta. Ahora non seixes diplomática, prova e di canján. Que é o que tens que facer. Veña, por 50 euriños, imos a portas. María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Ti tes algunha preferencia sobre o que temos hoxe aquí ou non? Bueno, a de Xulio me parece a pinta que é mellor. Outra máis! Estou fastidiada hoxe. Sí, Outra a máis, de Begoña está mellor, pero... Mira que a pescada de Begoña tamén, de aspecto, está moi ben, ten unha cor verde. Sí, a verdad que sí. unha cor verde maravillosa, pero sí que é verdad que a de Xulio pois entra moito polos ollos tamén. É Claro. curiosa, é curiosa. Bueno, pois veña, por 50 euriños, que queixo conxelado empregou Xulio na súa receita? O queixo do cebreiro. Moi ben, 50 euros que van para portas. Así me gusta, atento ao programa, moi ben. Bueno, mandamos un bico enorme, María, e xa sabes Un que podes biquiño. vir cando queiras, vale? Graciñas. Veña, un bico, 50 biquiño. euriños que marchan para portas. Matilde probou os dous. Voulle coller as mans aos cociñeiros. Eu sei que sempre é complicado, Matilde, eu sei que sempre é difícil, Os dous pero... están moi ricos. Claro, pero ti estabas ali moi calada e agora tes toda a presión de Galicia sobre ti. Así que, Matilde Pero- de Negreira, quen gaña o a Con voltas Begoña. comprar... Como Begoña! Begoña! 3 días seguidos! 3 días seguidos, nada, Atención! Bueno, señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, que hora galega. Vémonos mañá con máis recetas, xa non congeladas. No a voltas co prato. Chao. Bueno.